Como distinguir un licor con denominación de orixe doutros sen etiqueta? Esta é unha das preguntas que os alumnos do Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza xa saben responder con toda clase de argumentos. Sí, bueno, o Consello todos os anos fai unha temporada, uns meses, porque hai centros formativos que teñen o curso que dura todo o ano, pero hai centros formativos onde o curso solamente dura pois uns determinados meses do ano. Entonces, a veces, pues, hai meses nos que temos varias catas, ¿no? Entonces, trátase como punto de educación hacia eses futuros hosteleiros ou ben como sommeliers, ben como cociñeiros, como camareros ou como futuros propios do seu sector de hostelería, ¿no? Restauradores, que teñan a información dos produtos. Formar os futuros prescriptores e profesionais da hostalería. Este é un dos obxectivos do Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia, que cada ano organiza charlas e catas en centros que imparten ensinanzas relacionadas co sector. Chegar a eles é fundamental para mudar os costumes do consumidor. Teñen que ter información dos produtos que van a servir ao cliente e tamén, como futuros hosteleros ou como sommeliers, van a orientar ao cliente hacia o que van a consumir. Entonces é unha responsabilidade moi grande. Se non saben o que é unha indicación xeográfica, como pode ser a aguardente de Galicia, non poden recomendarlle ao cliente. Entonces é primordial que eles, como punto de servicio ao cliente, sepan o que é a indicación xeográfica Orujo de Galicia. A enóloga e vocal do Consello, Sonia Otero, levou unha destas xornadas ao Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. Nelas mesturan parte teórica e práctica para que os alumnos poidan familiarizarse e catar os produtos amparados por este selo de calidade. Hai unha parte teórica do que os destilados, de como se elaboran, pero despois hai unha parte fundamental que é a fase práctica de cata, donde eles teñen que aprender a diferenciar os produtos, como se catan, para que despois, como profesional, sepa catar o produto que vai a servir e sepa o que ten en cata, non? Para o centro, estas xornadas veñen reforzar o traballo que realizan durante todo o ano nas aulas. Non en van a posta en valor dos produtos de calidade e unha constante na formación que imparten os alumnos. Sobre todo falando de aguardentes, que é un produto que a gran calidade que temos a nivel España, a nivel mundial, unha calidade tremenda, que está un poquinho denostada aquí en Galicia, non? Co tema dos licores caseiros, que son produtos que non se saben nin as calidades, que todavía está, por desgracia, moi instaurado e que temos que desbotar. Temos que desbotar nós como profesionais da hostelería e do servizo, temos que deixalo de lado. Ademais, a aposta por este tipo de produtos significa dar un paso máis na profesionalización do sector hostaleiro. Teñen que conocer o produto, teñen que conocer teóricamente os produtos cos que utilizan, e xustamente esta xornada é para acercar esa teoría que aprenden en clase, conocer os produtos, catalos, saber distinguir uns produtos entre uns e outros, monovarietales, que é unha cousa super interesante no tema da aguardente blanca. Entonces é un contacto directo para despois poderlo transmitir ao cliente. Que se eles non preguntan nada, moi mal, non? Entonces, sí que é importante que todo aquilo que eles non sepan, o que eu penso que a mellor que xa saben, e a mellor non digo, pero que eles, todas as dúdas cantas teñen, que os xa as pregunten, porque estas catas non o teñen como asignatura de todo o ano. Entonces, estas xornadas é un día no seu curso, entonces é importante que, agora que se lle pode responder, que as fagan, non? Así que os alumnos do Carlos Oroza xa teñen ben claro por que é importante servir únicamente produtos amparados por este selo de calidade.